foi asumido tan facilmente. Vamos a ver, máis claro, a película é moi interesante, ademais, se se está destripando, está explicando perfectamente, non para a revolución, o sea, a ver, cousas, digamos, que é unha forma de entrar, moi interesante, que ten moitos perfis, por suposto, venga, e que se a ver, que final para por aí. Calquera cousa, que despois se enrollan e xa animan. Venga. Programa con debate. Sí. No, programa con debate. Digo, si no tienes ese público en mundo, igual, no hace falta. No, que me pareció muy interesante esto que decías tú, precisamente porque das na clave unha das cousas que nos interesaba falar aquí, que como o relato cambia de forma diferente en función do tempo e tamén do formato. Tamén mencionaba o tipo de claves que utiliza este filme, que todo o público de Hollywood xa viera o Dr. Cibago. O sea, non é que leeran, que xa viera o Dr. Cibago, xa lle era un emprendedor. E, por lo tanto, esa clave tiene que estar incorporada e eu creo que das aí unha... que nos sirve tamén para falar de outras cousas, porque o relato, a película non sería igual hoxe, pero o relato histórico e historiográfico tampouco é igual. E seguramente algunas cousas que se decían aí, que o tema do Borrero, me parece, que a ventaxa que ten esta, non a película, sino o libro, por eso tiñamos a película e o libro, é justamente que é unha reportaxe de un liberal radical que escribe libremente. E iso non ten nada que ver con relatos que logo, con relatos políticos que a revolución fai de si mesma cando xa non é revolución. E iso, desde o punto de vista, digamos, a discusión historiográfica da construcción dos relatos, para nós eu creo que é moi importante. E a mí me gustaría figurarnos un pouco tamén desto, de como vedes vos, porque hoxe hai moitos relatos da revolución. Onte, Facebook, Twitter, en todas partes, había que reivindicaba nunha visión stalinista da revolución, recordaba románticamente como se tratou o Palacio de Inverno, como se iso podía volver a facer. Unha das características da revolución é que un acontecemento que non se repite nunca máis. Hai que echarse igual. Iso tamén é histórico. A revolución stalinista se parece, e a cubana tamén. E esta cal se parece máis, se non a francesa. Creo que non se ve na película, pero Lenin chegou cantando Marsellesa, non chegou cantando Internacional. E o debate de Zinoviev e de John Reed é a discusión eterna entre libertad e igualdade, que é a discusión contemporánea das diferentes revolucións. Por votar, a ver se fala, porque... Sí, a ver, a historia da Revolución Rusa ten un problema moi fastidiado. Eu sou un profesor de historia antiga e teño este problema cos alumnos de primeiro, non? En historia contemporánea, inda que sexa moi someramente, inda que por suposto non é dun xeito universitario, as grandes datas, os grandes procesos os sabemos todos. Que houve unhas guerras mundiais, que houve unha guerra civil, que houve o franquismo, que houve a Guerra Fría, con máis ou menos profundidade, o sabemos antes de chegar á universidade. Despois, aquí, damos de forma, etc. O tema é que a Revolución Rusa, eses meses que van prácticamente desde febreiro hasta octubre, están tan cheos de acontecementos, pero acontecementos no sentido máis peregrino, igual si máis peregrino, máis elemental, como porque estamos vivindo en España un pouco para entendelo, no proceso que ten que ver con Cataluña, sin entrar en disquisicións porque pode ser tal, pero o que pasa nun día non ten que ver co que pasa o día seguinte, o que pasa unha semana despois, o que se pasa unha semana antes. É así, entón, son feitos que hai que saber. Esa é un pouco a dificultade, porque non é o mismo o que pasa en agosto, que o que pasa en setembro, que o que pasa en tal, donde hai reuniones do Comité Central dos bolcheviques, que son 15 persoas, que están as actas, que se conservan as actas, que se conservan os resultados das votacións, que se conservan os resultados das votacións de outras instancias, se está votando todo,
puto día, é así, porque se votan as eleccións de soviets, os soviets se renovan cada certo tempo, se vota a participación en folga, se vota na Duma, se vota nos soviets, se votan nos partidos, se xeneran maiorías e minorías de forma constante, ter ese coñecemento, eu non conteño, pero sei que por lo menos sei que existe. É fundamental para comprender o proceso, digamos, ter despois a visión un pouco clara. E a dificultade que temos nós é que non estamos afeitos a ter ese tipo de coñecemento e a manejar ese tipo de coñecemento. Esa é unha dificultade de percepción moi clara. Despois, outro tema. A centralidade de Petrograd, é evidente, na capital de Rusia, non hai moito que falar, pero precisamente preparando estas xornadas Inés parece evidente que está xa na historiografía perfectamente establecido é subliñar como os procesos de Petrogrado non son exclusivos de Petrogrado ni moito menos, que hai un proceso de efervescencia absolutamente que atravesa a toda a Rusia. O tema da historia de Rusia é o tema fundamental e que era o tema fundamental na formación marxista de todos os revolucionarios, mencheviques, socialrevolucionarios de distinta orientación, etc., era como a teoría marxista que lles decía que a revolución era imposible nun país atrasado, etc., que facían eles, sendo marxistas dese país atrasado, que a teoría que eles defendían na que eles estaban instalados e les decía que non era posible facer a revolución ali. Entón, que rayos facían eles? E as loitas, contradicións, votacións, etc., que atravesan os meses que van de febreiro a outubro, están en torno a eso, a unha teoría que lles dice unha cousa e unha realidade política, e como releen esa realidade política que lles está a decir outra cousa. E a resolución, bueno, catro pirados, porque eran eso, a secta que decía antes Manolo, que como describe, eran os que tiñan en ese momento esa claridade de ideas para actuar. E o que vos decía, había os campesiños que se fai con eses campesinos, etc., e que efectivamente se movilizan, pero se movilizan con un feito tamén fundamental que é a guerra. Os campesinos estaban votando cos pés. Os campesinos estaban votando cos pés simplemente desertando dos frentes de guerra. Desertando e deixando en unha posición de absoluto vacío de poder, o que tamén falaba antes, ese vacío de poder estaba asentado no intento dos protagonistas ou dos cabecillas de febreiro de continuar a guerra en alianza coas potencias occidentais contra Alemania, e que non había maneira de continuarla porque tiña infraestructura, non tiña exército, etc., e a resolución era botar cos pés, desertar. Simplemente un exército composto masivamente por campesinos decide que non combaten, non pelexan, non se matan máis. Entón, ese é o vacío de poder real que a forza coercitiva do Estado que podería encabezar o goberno provisional non a teñen. E como aqueles que están en contra dese goberno provisional consiguen finalmente decatarse que aquel goberno non goberna nada, nin ten forza, nin nada. Ese é o historia do proceso. Iso é o que todavía non fomos quen un pouco de ver perfis e problemas que presentan. Bueno, un pouco acercarse tamén ao propio contexto que se fai aquel libro. É do ano 91, se non me equivoco, plena época da Liga. E unha película moi valente naquele contexto, non é unha broma. Un clásico da época que seguro que ten que ver ca existencia desta película de Dinastía. Recordo un diálogo entre os protagonistas de Dinastía onde un decía a outro: non se o cuentes a nadie, yo ya sé que Franklin Delano Roosevelt foi presidente de Checoslovaquia. É dicir, nesa liquidación do New Deal e das súas herdanzas, de repente hai unha reivindicación dunha tradición
democrática, liberal y radical que representa esta película, porque a obra de John Reed, hasta la película estaba pues, bastante enterrada en ciertos círculos, esa esquerda americana que decía Orson Welles que morreu afogada nas piscinas de champán, que facía referencia aos liberais do cine. Entonces, bueno, creo que é importante tener en conta esa dimensión e de repente que aparezcan cousas que na tradición americana pues, estaba absolutamente esquecida, porque incluso na propia historia sindical fora borrada, como pasó con los Wonkies, ¿no? Los International Workers in the World, resulta moi chamante. Eu, basicamente, o que quería presentar en común é a importancia do relato, que parece que un día se perdeu. Aquí, como historiadores, ou bueno, conocemos a historia, tanto o libro como a película parecen moi interesantes como que é a preparación dun relato. Por unha banda, John Reed fai un relato, como decimos antes, ele é unha persona politizada, unha persona con ideas propias, non as esconde, pero é capaz de facer un relato fidedigno dun momento histórico moi concreto e crucial, sen deixar de implicarse, pero tratando de non manipular as cousas. El dá unha visión, por exemplo, que el cando escribe dos eseristas, o fai, bueno, dá a súa presión dos eseristas, ou dos revolucionarios, ou dos mencheviques, pero non altera os acontecementos. E iso é moi importante, iso é para mí tamén que o libro ten un valor xornalístico moi alto, porque é ao pé do cañón, no momento exacto, no sitio idóneo, e creo que é algo que non se valora moito. Para mí é a principal virtude do libro, que é un libro de relato fidedigno do momento que está pasando, sin que el deixe de deixar de decir o que pensa, o sea, non se oculta. Hoxe en día o xornalismo é unha... pretenden, non sei, vender unha imparcialidade que non é, porque hai detrás determinados poderes que impuran a opinión. Neste caso non, neste caso ele ten unha opinión, non a oculta, pero hai de sí respecto ao relato. Que é outra cousa que tamén que pasa na película, que tamén me parece moi importante porque nunha época concreta de Estados Unidos, o neoconservadorismo, etc., recupera un relato histórico da esquerda americana que estuvera soterrado durante anos, pero a época de Reed, Emma Goldman, Sacco Vanzetti mencionaron no tempo, as grandes folgas, Chicago, etc. Por eso tamén creo que a película ten un valor moi importante. A esquerda de Hollywood, desde creo que desde a época do macartismo, quedara completamente borrado. Nesta época aparece cine valiente, aparecen pues, as pelis como de Robert Redford do What Rail, non me acordo como se chama, Desaparecido, Desaparecido, que ya a esquerda xa viña funcionando moi forte desde os 70. Sí. Todo o cine americano dos 70, o cine social e políticamente moi importante. Bueno, porque iso ten que ver tamén con a contracultura, e isto tamén é importante por eso, porque recolle unha tradición situada a finales do 19, principios de 20, pero recollendo a herencia dos 70. E iso, para mí, unha importante do libro é o relato e a maneira de facer un relato fidedigno sen deixar de plasmar a tua implicación no proceso. E é algo que eu penso que é algo que se vota de menos. E xa para terminar sobre a construcción do relato, claro, para mí ten moi de importancia o libro de Reed porque é real, en tempo real. O relato da Revolución Soviética, se falamos da Revolución Soviética, cambiou moito co tempo. Por exemplo, vamos a España, antes da Guerra Civil, a Revolución Soviética era como para todos, para os socialistas, era o fin, o que chegar, no 34, no 36. Unha vez que empeza a Guerra Civil, eso cambia tamén. A Revolución Soviética, o Partido Comunista, en vez de alinearse con unha revolución, alinearse con democracia. Negrín, etc. Entón tamén eso en España altera digamos, a visión que hai do relato da Revolución Soviética. En 3-4 anos ese relato cambia pola propia polas circunstancias e pola visión ideolóxica dos protagonistas de aqueles feitos. Entón por eso creo que o libro de Reed é moi importante. Gracias. Bueno, yo hablando también sobre el relato de cómo se construye el relato de la revolución en España a día de hoy, te quería comentar cómo afecta también a la política y a los grupos de izquierda hoy en día, que la revolución rusa se queda como para partidos como por ejemplo para lo que
de qué cosas se pueden tomar, qué cosas no, para seguir con la labor de lo que es el Partido Comunista en España, de la izquierda española. Y un ejemplo paradigmático de eso ha sido Alberto Garzón, que ha puesto pues, un tuit diciendo sale el sol por hace 100 años salió el sol por el este que iluminó la oscuridad de Europa, algo así, mientras que unos días antes está hablando de defender el orden constitucional, con la situación de Cataluña, defender la justicia española y todo esto. Pero como qué diferencias hay entre el discurso y el otro, por un hecho de cómo se toma este relato de hace 100 años y cómo ha llegado hoy en día. A mí me gustaría continuar con a intervención que fixo o compañero aí do fondo. O camarada, aí está. Hai que entrar en faena. Tavares. Pois gustaríame primeiro formular unha pregunta e despois formular unha reflexión sobre esa pregunta. A pregunta sería en que momento o libro de John Reed consigue chegar a unha parte importante da sociedade estadounidense e a sociedade europea e en que momento e se esa chegada á sociedade é tan forte como para que a película se teña máis importancia a hora de comunicar o que a Reed escribe ou se o libro é o que mantén o discurso do Reed. Non sei se non entendo a pregunta, pero a reflexión sería como sirve e ata que punto o libro de Reed crea un novo relato, un novo discurso sobre a Revolución Soviética e como ese é un discurso que paradóxicamente igual aparece na segunda metade do século XX, se descubre ou se populariza na segunda metade do século XX e foi feito nos mesmos días en que a Revolución estaba dando ese lugar. É dicir, resulta paradóxico porque igual nos 50, nos 60, nos 70, nos 80 que nos saca a película hai varios relatos sobre a Revolución Soviética imperantes, non tanto nos concretos que se falaba antes do 30 ou 36 en España, que tamén os hai, pero xerais, pois igual está os que siguen co discurso stalinista, o discurso que se da de Estados Unidos e o discurso que impera na URSS nos últimos anos da URSS. E como influenciou a chegada e a popularización deste libro e da película para que un traballo periodístico de tan gran envergadura feito nos números da Revolución chegue de repente a un momento no que imperan outros discursos diferentes. A ver, queremos e queremos. Esa é a grande cuestión. Este libro vendeu en Estados Unidos 3.000 exemplares. E John Reed o considerou un absoluto éxito. Este libro era de lectura obligatoria imposta por Lenin nas escolas. De feito, era guía. Cando existe Infal de Octubre, subtitula a película 10 días que, 10 jornadas, non sei que para, decir, é unha paráfrase do libro de Reed. Entón, Reed é unha figura que nos Estados Unidos que fica absolutamente soterrada despois con toda a paranoia macarfista e todo o mundo, todo este asunto do comunismo. E, sí, certas élites intelectuais ou tal, sabiendo da súa existencia, porque además ten en conta que non foi soterrado ademais no Kremlin e nunca máis se soubo. Si hubo figuras como a de Magos que tiveron máis trayectoria e tal, pero eran os catro radicais. Fíxate, os tempos que logo veñen nos Estados Unidos, hai un momento de apertura que estas figuras cobran importancia que era evocado Rooseveltiana, no New Deal, pero logo a partir de aí, e esa época da conveniencia que comentábamos ao seu comezo tamén, mesmo no cine, da alianza con a Unión Soviética, que se fan unha serie de películas prosoviéticas, pero a Unión Soviética está ali, porque conviña facelas, pero a partir de aí ven todo o tema, a paranoia absoluta do comunismo. Entón, a contracultura dos 60 e todo isto, e en Europa, sí, empeza a recuperar estas figuras, pero realmente a película é o que comentaba, supuso nos Estados Unidos, sobre todo, unha recuperación, máis que unha recuperación, pero logo dar a coñecer a propia figura de John Reed no libro. Claro, era unha gran producción, tivo unha gran
fixo unha das súas típicas maniobras, non? 12 nominacións ao Óscar, porque non te creas que funcionou moi ben a nivel de público, o sea, prácticamente xusto lle deu para recuperar custes, pero pouco máis. A nivel crítico, sí, e a nivel da academia tamén, pero bueno, desde Ben-Hur non había unha película tan nominada. O caso, pensamos hoxe, con Reagan recén chegado á presidencia, eso era un posicionamento por parte de Hollywood moi potente. Outra cosa, ao final, só tivese tres Oscars. Pero, bueno, o mero efecto de estar aí, bueno, entón, claro, todo isto, e logo, bueno, si é verdade que, por exemplo, de Europa foi un éxito absoluto. Nos anos 80 Red era unha das pelis, así que todo o mundo, o sea, estaban no Vechento, Red, unhas cartas que todo o mundo ia a ver, o tiña que ver. Pero, bueno, a recuperación ven aí. E insisto, non é tanto Red como, sobre todo, a propia historia, e eso, bueno, o visual americano foi moi ben, normalmente. Volver sobre a propia historia, fai continuamente. E agora o fai na ficción televisiva tamén. Neso hai ese paradoxo. E insisto, en todo caso é unha película que, claro, foi unha desas películas ponte, como as outras que comentábamos, ¿no? Como Missing, de Costa Gradas, contar que realmente foran, digamos, construídas nun período, non van de acabar outra época Carter e Reagan, é dicir, se filman e se producen nun ambiente, se estrean xa en outro ambiente, non? Calou un pouco así a cuestión. Pero, Sánchez, digo, realmente, John Rizzo ha recuperado para a cultura estadounidense a Rita, por eso é o poder do cine, nese sentido, non? Como medio de masas. É recuperado por este filme. Ten en conta que, a vez, moita xente, este é o Star System, non? É dicir, moita xente va a ver Reds porque está para o rebuite. Isto funcionaba moito. Ten en conta que esa época de primeros dos 80 é a época na que comezan sobre os actores directores, é dicir, estrelas de Hollywood que queren desenvolver filmes que a industria non apoia bien desa máis, pero que como eles os producen e os protagonizan, sí que se poden facer, cando empezan as carreiras de un Clint Eastwood, como director, ou de outros moitos, bueno, Woody Registro, non? É dicir, moitos actores populares, o propio Tito Cosner no seu momento. Como agora pode ser un George Clooney, un Brad Pitt, que producen, son películas, non? Que ideolóxicamente para os americanos son de moi a esquerda, pero, bueno, teñen o poder de que está George Clooney. Entón, o público vai ver a George Clooney, ou a Brad Pitt, que tamén ten a súa produtora. Bueno, todo este fenómeno comeza nos 80, e obviamente se aproveita, non? Xa viña de dirixir un par de pelis, pero este era un proxecto que él tiña desde moitos anos atrás, porque, bueno, isto é outra cousa. Vitti levaba desde os anos 70 querendo facer unha película sobre John Rizzo. De feito, contacte con Rose Stone a primeiros dos 70, xa. E cando ainda Rose Stone está a escribir realmente a biografía de Rizzo. Bueno, finalmente chega un momento no que ten o poder suficiente en Hollywood para, primeiro, conseguir 52 millóns de época para facer unha peli sobre un comunista americano e que, bueno, que teña esa que é unha peli que logo, bueno, é o de sempre, naquele mesmo momento non funcionou moi ben, pero que logo, bueno, está aí e se recupera. Tres cousas breves sobre as cousas que andas. É posiblemente o traballo de Rizzo menos leído en Estados Unidos. Calquera das crónicas que el fai sobre México é moito máis leído, e todas as crónicas que el fai sobre a guerra no frente oriental son moito máis leídas que este libro. O libro circula apoiado eso nas editoras dos partidos comunistas en Europa Central, e ademais ten un tempo de difusión moi pequeno en canto Stalin se acomoda no poder, pasa a ser un texto canónico, pero non un texto leído, e pasa a ser un texto, digamos, absolutamente segundo plano. E máis, no mundo latino, de alguma maneira, a obra que se conoce de Rizzo é México Inocente. A obra que máis ten máis difusión é precisamente o estudio que fai sobre as crónicas sobre a Revolución Mexicana. Esa é a primeira. O relato. Por que é tan potente o relato de Rizzo? Porque en gran medida é tamén o relato que aspiran os historiadores. É dicir, hai a vontade de grabación do que está acontecendo, contar as cousas tal como están acontecendo. Hai a vontade de ofrecer unha explicación tamén o que está ocorrendo.
E depois hai outra cuestión, que é dicir, que Riz, e en eso teóricamente deberá ser tamén como historiadores, é obsesivo na construcción documental, é dicir, o dato, a precisión, etc. Eu creo que solo por esas tres características que está presente no libro, é unha forma de construir relato xornalístico, pero é unha forma de construir relato histórico poderoso. E eu creo que, nesse punto de vista, por eso diría, é un libro de xornalismo, pero hoxe podemos ler como un libro de historia, botando en falta cousas que faltan a día de hoxe no xornalismo, que é ese construcción. E despois, outra cousa máis. A ver como digo. A Revolución Rusa. A Revolución Rusa é un antídoto, non un feito histórico a estas alturas. Cando se fai esta película, a película tamén é un antídoto. Un antídoto porque a onda neoconservadora que invade o mundo consigue asentar unha expresión que non hai alternativa. Ao capitalismo non hai alternativa. E ese é o éxito político de Thatcher e ese é o gran éxito político de Reagan. Non hai alternativa. E frente a ese non hai alternativa, hai a necesidade de rearmarse culturalmente para decir que hai que buscar alternativa. Nos anos 80, unha parte desa expresión foi o radicalismo norteamericano, que efectivamente que ten moito que ver con momentos que ven no medio do 68, coa cultura, digamos, de corte non autoritaria, libertaria, etc. De igual modo que hai moi pouco tempo as paredes do mundo se encheron de carteles que acaban todos igual. Outro mundo é posible. E ese é a icona da Revolución Rusa, con fora do análisis concreto e tal e cual, o que nos está poniendo arriba da mesa é, señores, hai ou non hai outra alternativa a este día? E iso é o fora do que escriba Garzón, do que escriba Pablo Iglesias, ese é o enunciado do problema. Hai xente que resolveu eso nos anos 80, cando se estrela esta película, e fino que non é eso. E ese é o tema. Non é que esta sea a alternativa. Non que o mundo que nace de todo este sete sea a alternativa. E logo hai outra cousa que acabo de que é que todo isto empezou en 1905. E unha parte dos comportamentos políticos da xente que está actuando en 1917 teñen que ver ca experiencia fracasada de 1905. E iso, xa falamos para as líneas esas, que que... Sí, quer dizer que eso está aí, porque non bien filtra. Que non queres esperar, porque pensa que van a fracasar. Bueno, respecto ao que acaba de comentar agora Bruno Garrido, que bastante a caída, eu penso que a revolución de 1917, que ten paralelismos coa de 1905, todavía apela aos sentimentos máis profundos, e sigue todavía en vigor, non? Por eso os están aquí esas flores, e por eso, bueno, ten tanto que realmente está en boga, por lo que decías de comentarios de políticos, etc., non? Eu penso que sí, que ten bastante que está aí, non? E que, ademais, a parte da literatura e a parte, bueno, tamén do cine, o teatro, que sí que sai na película, a pintura, as artes, nese momento histórico tamén había un resurgir de moitas artes que estaban aí presentes e que era unha época porque, bueno, se replanteaba algo tan complexo como a naturaleza humana e moitos valores, non? E tamén queda un pouco lonxe o sentir das mulleres, porque o inicio da revolución, 90.000 obreiros obreiras se levantaron, e, bueno, a perspectiva feminista da película era bastante simple, pero, bueno, realmente a Constitución do ano 18 sí que acolleu moitas cousas interesantes que serviron de base para a Constitución das occidentais, por exemplo, a legalización do aborto, o traballo de 8 horas, unha educación gratuita e básica para todos, moitas cousas que, bueno, que si realmente o que decían que a película dura tamén 1920, que quedan un pouco en un plano que non se ve, pero bueno. Eu non discrepo un pouco do feminismo básico da película. Eu creo que para ser do ano 81
fondo opera con sorprendente modestia para ser un está. Usted difumina bastante o seu personaxe a prolo de Luis Braille. Difumina o tanto que non se ve na película a declaración ante o Senado que tamén tivo que facer de Eurices, ou se ve a dele. E como esos muitos detalles espallados no filme. Entón, nese sentido, eu creo que é unha película moi tamén singular nese sentido, o poder, o sea, a importancia da muller en todo o proceso. Eu quería añadir unha cousa a propósito tamén da primeira intervención, para mí uso do mucho esta vez, non te preocupes. E o tema, quen conta a luz? O problema é que no libro, a miña memoria xa non me dá, que acaba de sair traducido na versión inglesa, que unha crónica apareceu o ano pasado en Inglaterra, de un versión de Senegal, se non se me pedido o nome. Ten ao final, o decía, as dramatis personae do tema, pero neste caso ven ao final. E ven ao final quen é quen dos protagonistas da revolución. Como acabaron? Os que non foron mortos no exilio e morreron de vellos foron, na súa inmensa maioría, asesinados por Stalin. Na súa inmensa maioría. Solo prácticamente 3 ou 4 dos protagonistas morreron de vellos na cama. Son os que foron máis cercanos, por suposto, a Stalin. Que quere decir isto? Quen conta a revolución? Temos este relato, do que estamos a falar, pero que Trotsky, dende o exilio, e moitos dos protagonistas é que simplemente non puideron, non foron quen de poder contarlo, simplemente porque os mataron antes. Que é unha cousa moi importante, despois outros que simplemente, por exemplo, estaban nas tarefas de goberno, nas tarefas de xestión, nas tarefas administrativas, etc., e non estaban construindo relatos. É dicir, quen ten a capacidade realmente de poder construir un discurso e que non hai tantas persoas que poderan facelo no seu momento. É unha cousa que tamén temos que ter bastante presente. Sí, un segundo, estaba antes. Continuando tamén con isto, a mí me gustaría decir que, igual que dixo Manuel Barreiro, sí que o papel que ten como periodista John Reed no libro sí que é o que aspiramos como historiadores, pero claro, desde a óptica do historiador, por suposto, pero él está exento de todo tipo de relatos impostos, discursos construídos posteriormente desde Estados Unidos, desde a propia Unión Soviética, desde cualquier parte do mundo e con cualquier tipo de intención. Él fai un análise detallada, mismamente na propia introducción, donde presenta os personaxes da obra de teatro, así metafóricamente, él fai unha exposición detallada e moi imparcial dos participantes e despois, como se comentou tamén, pues, poñendo en valor ou simplemente relatando o papel de Trotsky, por exemplo, eso denota que a labor que fai como periodista está completamente exenta do que posteriormente se impuxo, pois, xa Trotsky, xa aos que non eran bolxeviques, e iso, claro, é o que temos nós como historiadores, creo, que aspirar a esa imparcialidade a hora de estudar un período ou a atacar un momento histórico concreto para analizarlo. Bueno, eu dúas cuestións, a mí, aparte de que me parece moi interesante, non tanto tamén as preguntas como todo o que estedes escotando, eu digo sinceramente, eu aprendi un montón. Eu algo que vexo en común, que creo que vai en aspectos que xa dixeche desos dous, entre ambos os dous elementos que temos aquí, que están conectados, obviamente, non? Pero algo que vexo en común é que efectivamente son un produto moi concreto dunha circunstancia. É dicir, un libro como de Reed efectivamente non se podería escribir agora, vamos a decirlo así de unha maneira moi bruta, porque hai moitas dificultades para que alguén poida exercer esa función a nivel xornalístico do xeito que fixo Reed nese momento. Esa idea de escribir dunha maneira máis ou menos libre, entre aspas, facendo un relato dos acontecementos moi trascendentes en primeira persoa, estando igual como observador, participante,
probar porque era unha primeira revolución que vive. Entón, el ten unha xente, unha idea, e iso está ben, iso non é nada malo. O torpe é que cando te estás exercendo unha función xornalística, facelo tan mal, que se vexan todos os limbios do que ti estás construindo, desde un punto de vista. Eso xe, pues, quizáis non se podría facer así. Tampouco a película. Eu creo que unha película moito máis, creo que decías ti, moito máis produto da administración Carter e dos 70, ou incluso dos anos 60 e dos anos 80. De feito, Reagan era un recén chegado nese momento. A que me refiro? Que unha película que ten moito que ver tamén o que está pasando cerca dos norteamericanos, non? O que está pasando na América Latina, o que un pouco fai que se posicione a administración Carter de unha maneira distinta o que estaba facendo a administración anterior en relación aos golpes de Estado e os momentos subversivos, non? Con a linguaxe esta das dictaduras latinoamericanas, e tamén o que está sucedendo no mundo, época dos 70, as transicións que están tendo lugar tamén en Europa, é dicir, é un momento onde hai unha pequena festa a nivel político e cultural en moitas latitudes, non? Entón, creo que a película, nesa, ás veces, sensibilidade especial que ten a esquerda que se afoca en champán hollywoodiense, pero que ten a capacidade de convertir algo en algo universal, ás veces a través de cousas como introducir o romántico. Sí. Porque eso eu non o vexo como un demérito da película. Ninguén é revolucionario desde primeira hora da mañá ata a última da noite, non? Bueno, pois eses elementos son as capacidades que ten de facer a empatía. Nos anos 70 se discutía iso. Bueno, entón, ambos os dous elementos, eu creo que hoxe poderíamos velos como libros históricos, no sentido, ou como a película, como non sei, como fontes quizás sí. Se eu entendo o libro de Rick máis como unha fonte, eu entendería máis como unha fonte para traballar con ela, non? Ou mesmo a película, incluso como unha fonte para traballar moitas cousas de como se xenera unha determinada conciencia da revolución, que é si mesmo como un relato histórico que nos podamos manejar como historiadores. Creo que el Rick é xornalismo. Perdade. Xornalismo non é historia, é unha historia. Que estou escoitando xurde unha cuestión. Vamos a ver, se se toma o pé da letra máis ou menos con certo rigor o relato que se fai na película, o film que se está comentando, e se compara, por exemplo, coa produción de Einstein, pois claro, a min xurde na duda de si, ainda sabendo que a obra de Einstein foi prácticamente planificada por Stalin, esas anécdotas coñecidas de que nos últimos días da filmación foi Stalin, el mesmo cortou cachos da película, que se reproduciron os cañonazos da Aurora, despois de moitos anos de que se van producindo de efectividade, etc. Entón, para mí, asalta a dúda de si é compaxinable para ter un relato máis ou menos exacto, que foi exacto imposible, pero bueno, máis aproximado que foi a Revolución Rusa, entre a obra de un e de outro. É dicir, se se pode contrapoñer directamente, se a obra de Einstein está plagada de inexactitudes, ou se efectivamente pois, hai cousas positivas, non? Despois hai outra cousa que eu quixera decir. Está me dando a sensación, pode ser produto do tempo, claro, pasou un século, e moito tempo, pasaron moitas cousas, etc., que se está desvirtuando un pouco realmente o que foi a Revolución Rusa. A Revolución Rusa, en principio, foi algo tan simple como unha confrontación entre poderes. Pois foi algo tan simple como unha clase que estaba tremendamente oprimida frente a un poder que era absolutamente oligárquico, así, en términos simplistas. Se se quere facer un parangón entre que se xa, falando, como sempre digo, tantis mutandis, eu toco un parangón moi exacto coa Revolución Francesa. En que aquella foi unha revolución burguesa, evidentemente, esta non era unha revolución burguesa, supónse que era unha revolución popular, pero hai feitos que se asemellan moito, non? Pois o asalto ao Palacio de Invierno pode ser unha perfecta transmutación coa toma da Bastilla. A constitución do funcionamento do xogo da pelota da Revolución Francesa pode ser algo parecido, etc. En que pasa o tempo, os fenómenos históricos non se poden desvirtuar. Este foi unha revolución moi importante, produxo unha transformación moi importante naquel país, derrogou un sistema oligárquico, en fin,
impresentable entón desde todos os puntos de vista, e tuvo un valor moi importante. É certo que despois tuvo pois, un decurso posterior pois, moi negro, a etapa staliniana pois, foi terrible, pola represión, pola a destrucción de unha serie de cousas, etc. Falábase da cantidad de persoeiros que foron eliminados, Kamenev, Zinoviev, Trotsky, etc. foron eliminados pola prova de Stalin. Pero repito, non se pode desvirtuar por feitos e por outras cousas de historia ou do tempo, pois algo que foi tremendamente importante. Final, a pena reflexionar iso. Quería responder un par de cousas que foron xurdindo, que pasa que, claro, como non son xustas últimas, pero son ideas xerais que están en torno a este relato. E quería dar un pouco como a nota disonante. Unha é, a primeira vez que lín o libro de John Reed, líno cando estaba estudiando o xornalismo. E nos tiñamos unha aproximación, evidentemente, se queres é unha figura case mítica e un parangón. Pero dame un pouco a impresión de que se está idealizando, no sentido que hai xente que dixo porque John Reed é imparcial, porque John Reed conta as cousas tal como as ve, porque John Reed transcribe máis ou menos de forma exacta o que oído vivo e demais. En xornalismo, cando comentábamos, dicía, non estamos seguros de que John Reed este contando o que vimos, porque sempre tens que compararlo con alguna outra fonte, o sea, poñámoslo co paradigma das tres fontes. John Reed é unha fonte moi tramposa, no sentido de que é dos poucos discursos estruturados que hai. Isto non o digo para decir que ele estea manipulando non estea mentindo, digo para dar un pouco a nota disonante sobre o que se está comentando. Segunda cosa que quería comentar, o do romance, non quería ver como un demérito, decía demérito desde o punto de vista se queres unha película histórica de 2 horas que a xente aprenda facilmente mezclar xéneros e irse a 230 minutos, me parece que son os que dura a película, pues, para algún determinado tipo de público, para o público popular estadounidense pode ser complicado. A terceira cousa quería comentar o último que se dixo, que é con respecto ao de a revolución como contraposición de unha clase popular a unha clase oligárquica, os seus parecidos coas semellanzas coa Revolución Francesa. A Revolución Francesa destituiu un rei e creou unha república que tiña exactamente a mesma, digamos, o mesmo alcance territorial e con unha administración máis ou menos semellante a que había antes. E a Revolución Rusa, non creo, semellante, se quedara non na forma de elixir o Estado, pero bueno, unha administración centralizada, prefecturas e demais. Constitución de 91, 93, 95, o sea, non é equiparable, pero bueno, se queda todo equivocado. Pero a idea que quería dar en términos xerales é a Francia revolucionaria non constituiu 120 comunas máis ou menos independentes que funcionaban de forma totalmente diferente a como funcionaba o sistema fiscal anterior e demais. E a Revolución Rusa non creou un sistema de soviets independentes que construiu un imperio ruso. Desapareceu a figura do Estado e volve a aparecer unha figura imperial con outro lado, con outra forma de justificarse, con outra forma de definirse, pero moi parecida na súa representación internacional. E iso creo que é un tema que na película sí que se ve, non está no libro, porque o libro non ten ese alcance temporal. Pero na película sí que se ve na figura do comisario político, que é unha persona que absolutamente honesta, lo que nos presenta na película. Ele deu a súa vida pola revolución, entregouse e cree que non fai, pero está actuando como unha figura autoritaria, como un burócrata dunha nova estructura imperial que podría ser case zarista. O sea, saquemos a ideoloxía. A súa forma de actuar non é moi parecida a como funcionaba a política rusa antes da revolución en cuanto ao autoritarismo, en cuanto ao destino manifiesto. Dicía para crear un pouco de debate, tampouco son un pouco, se cada vez estou exagerando un pouco as cousas para facer debate. Sin el debate, Friedman di que el di que non é imparcial, que nunca aspira a ser imparcial, ninguén di que a veces é imparcial. Non, el di exactamente que el actúa desde unha posición. Hai unha declaración prácticamente calcada da que fai Reed, que a que fai John Stolberg en homenaxe a Cataluña. Él dice, yo voy a contaros una cosa, señores, pero yo sé de qué lado de la trinchera estoy. Y exactamente a mesma. É unha
eu ando así con periodistas e é unha palabra que maldita é imparcialidade. Imparcialidade é unha impostura. Pero Non existe no, máis. É o que tes como historiador. No, É é lo que nos ve. ve xa que claro lector. por favor. É lo que di aí. Volles contar o que eu vi. Claro. O que eu vi. E eu que ele está contando que ele. Como sabe usted que ele está contando que ele? Por qué? No, eu non discuto eso. Eu digo, se eu quero saber se o que ri é verdade, pois leo a Sofía Casanova. Estaba no mismo tempo e ao mismo lugar narrando a historia. E leo o que fai Luis Bryan. E leo o que fai Ramsey. O que fan os periodistas ingleses que están ali. E outra xente. Eu leo eso. Ele non está a decir, eu fago un relato que é un análisis do que eu estou facendo. Que non hai impostura. Non hai impostura. A impostura está cando cando o xornalista oculta o código co que traballa. E ele non oculta o código. Non oculta o código. É dicir, é un libro que non... Bueno, as circunstancias especiales. Decía alguén, traballan os xornalistas, ele é libre. Non é libre, Ele non é libre. Alguén lle paga para ir ali e estar ali informando. E ele non escribe para o público mundial, escribe para o público norteamericano, para o público determinado. Ele non é libre. Mas é que o fai, intenta facer de modo veraz, como intenta facer outro xornalismo. Como intenta facer Kapuscinski. Pero Kapuscinski, en un momento determinado, non nos dio o código. E despois estalla toda esta polémica, porque Kapuscinski recrea literariamente situacións. E a xente pensa que está facendo xornalismo. E acabo xa. E Reed non é un antecedente de Tom Wolfe, de Truman Capote, de Miner, do novo periodismo norteamericano. E esta xente que fai periodismo, que ninguén discute que é periodismo, enuncian sempre as historias desde a primeira persona. Truman Capote entra por ali, entra nunha casa, te conta a súa historia, tus súas impresiones, fala desde a primeira persona, non sei que. Ninguén discute que é o periodismo. Por qué? Porque o código está a vista. Hai recreación literaria, hai recursos literarios. Isto non son as 5 preguntas dos periodistas. Quién, como, cuándo, dónde, non sei que. Ese non é o código. Ese non é o código. Esta xente o que fai é mostrar o código xornalista. E entón, a veracidade, a veracidade é contraste o que me di Reed, o que me din outras fontes, as que eu lle tribuo validez. E eu creo que eso é como xa que estamos por polemizar, non? O problema é cando ocultas o código. O problema é cando non está a vista. E ele está no prólogo, Pero un segundo nada máis. É verdad que eso, que ocultar o código é mentir. Pero tamén hai unha forma moito máis elaborada que xa lle ten pillado o truco, digamos. Non o digo como de mérito de mentir. Que é dicir, eu estou usando o subjetivo é mentir, directamente. Inventarse a anécdota que non dá desde pie. Que non digo que paga, pero digo que desde nin digo que aquí... Pero a mí todo te responde, a mí todo te. Rariz non tomou el té, non hizo la encuesta e non le dijeron eso. Pero entre as clases acomodadas de Petrogrado